Berro Bambán, N-Velar e Edicións Xerais de Galicia presentan... Trece avisos. Historias para escoitar pola noite. De cando en vez vemos o que non hai, ou polo menos o que non hai para o resto, pero sí para nós. Pode ser por efectos ópticos, por un reflexo, por un golpe que nos demos na cabeza, por un exceso de imaginación ou de suxestión, polo que sexa. E nós, que sempre cremos o que vemos, temos medo de que exista realmente esa forma monstruosa, esa fantasma que se nos apareceu durante o tempo dun pestanexo. Os avisos teñen que ver con ese sexto sentido que non é nin a vista, nin o ouvido, nin o olfacto, nin o gusto, nin o tacto. O sentido que nos alerta dos perigos, que se adianta o que vai acontecer porque non somos quen de atoparlle lóxica o que percibimos de algún xeito, e que fai que o corazón latexe máis rápido, que se nos encolla o estómago, que miremos cara atrás de súpeto ou que se nos arrepíe o corpo enteiro sen razón aparente. Pero para as persoas que ven as sinistras criaturas que nos asexan sen nós decatarnos, os avisos teñen un significado especial. Convértense nos momentos nos que eses seres deformes deixan de vixiar e comezan a actuar, levando adiante o que doutro xeito non nos atreveríamos a facer, por medo, claro, ás consecuencias. Son Paula Carballeira e douche a benvida a 13 avisos, un podcast onde falamos sobre o medo, contamos historias e intentamos explicar o inexplicable para poder dormir pola noite sen temor aos pesadelos. Un coello cun coitelo. Onde hai luz, hai sombras. É moi difícil eliminar as sombras dunha casa. De día, ata pola fenda máis pequena entra un raio de luz e a casa énchese de sombras. De noite, as lámpadas, as pantallas espallan o seu resplandor contra os mobles, contra as paredes, pero sempre, en calquera recuncho esquecido se agochan as sombras. Coidamos que son inofensivas ata que adoptan unha forma distinta á que esperamos, á lóxica distorsión dos corpos ou dos obxectos. Eu prendo todas as luces da casa cada tarde e quedan prendidas ata a mañá seguinte. Aínda así, ela atopa a maneira de asexarme. Unha sombra entre as sombras, a dun coello cun coitelo. Dito así, sen máis, ata ten a súa graza. A quen yo contei non puido evitar un sorriso de escepticismo ou un brillo divertido na mirada. Un coello xigante, non un peluxe, un verdadeiro coello ergueito sobre as súas patas traseiras, como un home, agarrando un coitelo, inmóvil. A súa presenza inquietante perseguíame onde fose. Descubrino detrás da porta da cociña cando me levantei de madrugada para buscar un vaso de auga. Estaba detrás do sofá, mentres vía a película que elixira para unha velada de sábado con flocos de millo e cervexa. Aí pensei que se cadra me pasara coa cervexa, pero non. Tomara un par delas e non eran abondo para provocarme alucinacións desa maneira. Topei con el a saída do banco. Busquei a alguén que o vise tamén, pero a xente pasaba o meu carón sen opción de decatarse de nada que non se interpusese no seu camiño. Ninguén reparaba no coello en ningures, nin no aparcadoiro do supermercado, nin no patio interior, nin no despacho do meu xefe, nin no cuarto da limpeza, nin no oco da escaleira. Aprendín a vivir con el, a presentir onde encontralo. Non facía falta que me virase de súpeto para sorprendelo, porque sabía que non marchaba nunca.
Gardaba as distancias ameazante ata que chegase a súa oportunidade. E chegou. Foi o día no que Xermán apareceu morto dentro dun contedor de lixo, acoitelado. Xermán era o meu compañeiro de oficina. Aínda que levabamos anos traballando nos mesmos proxectos, o xefe só valoraba as achegas de Xermán, as bromas de Xermán, os comentarios de Xermán, o aspecto impecable de Xermán. E Xermán medraba na empresa e na envergadura do seu corpo. Hinchábase como un fol e esbardallaba sobre o seu novo posto, por riba de min, claro. E permitíase darme consellos, non sobre as miñas capacidades laborais, que eran máis que as súas, senón sobre como debía comportarme ou vestirme ou rir os chistes do xefe. A investigación da policía non revelou ningún culpable. Sen arma do crime, sen pegadas, quedaban as sospeitas flotando arredor da miña persoa. A única que tiña interese na morte de Xermán, pero nin así conseguín un ascenso. Quedei no meu posto, e chegou Roberto a sustituir o defunto. Por agora, Roberto non me cae mal. É discreto. Fai caso do que lle suxiro e o xefe mantén con el a mesma indiferenza ca conmigo. A sombra do coello co coitelo mantense alerta, nada máis. Só é unha sombra, pero algo me murmura na orella que debería terlle medo. Aprendín a vivir sentíndo-a nas costas, observando o seu contorno entre as outras sombras. Quero pensar que me protexe. De momento. Non está mal sentirse protexida polas sombras. É moito mellor que sentirse ameazada por elas. Mágoa que ás veces non poidamos escoller o que imaxinamos que se agocha na escuridade. Aviso número 9. As visións. Ver o que ninguén ve asóciase a unha premonición do que quizáis aconteza no futuro ou a unha percepción especial da realidade que provoca desconfianza e rexeitamento. Por iso, a miúdo, as persoas que teñen visións non as contan. Teñen medo a ser consideradas perigosas, extrañas ou tolas. O coello, esa criatura amable, simpática, asociada ao enxeño e á boa sorte, ten outro lado, o sinistro, ligado á sensación de sentirse permanentemente no punto de mira. Quizais por iso existen películas como O invisible Harvey ou Donnie Darko, nas que os protagonistas, e só os protagonistas, ven coellos xigantes que irrompen nas súas vidas. Poden ser amistosos como Harvey ou terribles como Frank, o coello de Donnie Darko, que avisa da chegada da fin do mundo. Pero un coello xigante sempre produce desacougo. Historias do ataúde. Estamos na sección Contos do ataúde, esperando para ver que microrrelato lemos hoxe. Primeiro temos que abrir o ataúde con estes efectos especiais que tanto nos gusta facer. Pensei que ia a caer en riba do pasar. Hoxe toca ya barato coller un e pasarlo a alguén. A ver, vou remexer un pouco, sí? Sí, remexo.
Como aguanta o ataúd, Sí. Por favor, enviad as vosas historias, non? Sí, E sí, para que non quede dou vale. a Chiqui. Venga, A ver. Chiqui. Mira a ver se está asinado. Vou ver. A ver. Ui. Non. No, Ah, sí, non. Non sei, espera. Sí. Pedro de Quinto. vale. Bueno, Pedro Quinto pon. En realidade. Por fin a nobreza mandou. Que é amigo de Camilo VI, non? Ou algo así. A ver. Esa noite vinte cun coitelo na man, un sorriso e unha mirada con sede de sangue. Tira máis cara a poética que cara a prosa. Non Aquí hai amor, Non ten só trama. digo iso. Sí, pero non ten trama. Sí, bueno, a ver, se vamos aí esa noite. Vale. A noite na que pasou. Non? Como empezaba? Esa noite vinte cun coitelo na man, un sorriso e unha mirada con sede de sangue. A min non me parece. A ver, é que esa noite, cando aconteceu o que sexa, podemos estar na fantasía de que quen fala pois está Alguén vivo que- ou non. Vivo, Ou viva ou quedalle non. pouco tempo, porque... Claro, porque, a ver, que claro, é moi aberto, aquí podes imaginar todo o que queiras. Claro, por É iso. decir, pero o que está claro é que a persoa, a outra que ten o coitelo, hai unha relación Claro, familiar Sí, ou o que sea, bueno, pero sí. sí, Tuteanse. claro. non? Sí, sí. Porque pode ser unha que o que escreve estea morto ou ao contrario, é decir, 20 e se une, non? Isto que xa Claro. temos falado. Ou sí, Claro. pode ser, no, que vira con un sorriso, no sé qué, un coitelecho de sangue e que a persoa que escribe diga, por fin, aí vamos. Claro, aí vamos, aí vamos. Aí vamos, a por los profesores. Claro, é que sí, pode ser esa interpretación, ¿no? Que vexa a outra persoa. Non sei por que, imagino que é unha muller, pero non di nada de eso. Non di nada. nada. 20. 20 co coitelo, sorriso e con sede de sangue. E tampouco pode ir para un lado como para outro. Sí, sí, é que Entonces, como- primeiro o sea, sempre pensei que era a víctima que no contaba. Pero Como pode se ser, vira pero non achegándose. necesariamente, porque eu para mí por eso lle decía a Barato de broma, aquí hai unha historia de amor. Porque sí que me parece que a pode haber perfectamente. Ou non, De porque- amor, explica un pouco máis eso. Pois eso, que de repente é unha unión. Unha unión en que Claro, sentido? Pois- un deles é un asesino. E por fin o outro ten ganas de matar. Claro. Por fin temos isto en común. Claro. E podemos facer algo en común. Ah, vale, non Namorado. Por fin te entendía. unes ao meu club. Non Claro. entendía. Eu non entendo. Que malas persoas sodes. Non, a min pareceme que de repente ve o seu compañeiro como un peligro, un asesino. Claro. Esa noite 20. Tamén pode ser, pero para mí non necesariamente Para min, pode ter esa leitura, pode ter esta outra de Bonnie and Clyde, digamos, sin levarlo así a cousas misteriosas ou tal. Fora de calquera tipo de interpretación, ver a alguén con coitelo na man, un sorriso e sede de sangue, Bueno, Xa si un malas tres pouquichiño. cousas. Claro, hombre, obvio, pero É que non pero te depende, quita ollo. pero depende de donde aí isto xa o post-tip, aí eso xa pos claro. pero depende de quen sea o personaxe que fala. Sí. Esa é a cuestión. É que eu estou tentando, porque teño a sensación de ter un referente fílmico, sabes? O que nos leva este conto que dache para, efectivamente, sí que eu que estaba escéptico co conto, vou dicir, pero isto non ten trama, non ten unha volta, non ten... Sí, ten. Sí, porque Sí. ademais depende da imaginación, pode ser o comezo dunha historia ou o final dunha historia, como decías. Claro, é decir, sí que efectivamente non ten unha trama, pero sí que, o sea, sí que a situación dache para imaginar moita É moi cousa. suxerente. Sí. Eu creo que diso se trata aí nos microrelatos, que saben como crear estas atmósferas, ás veces contando unha pequena historia e ás veces suxerindo, non? Entón, estou moi contenta. Voces desde o alén. Queremos escoitar esas voces que nos chegan desde diferentes lugares,
Voces de persoas que saben sobre o medo, sobre os medos, que os escriben, os debuxan, os contan, os imaxinan e os comparten. Persoas que para nós, de algún xeito, son unha referencia nestes eidos misteriosos nos que nos movemos. Hoxe en Voces desde o Alén entrevistamos a Kiko Cadaval. El é director de escena, actor e adaptador de textos teatrais, integrante da compañía Producións Teatrais Excéntricas. Kiko é, sobre todo, un extraordinario contador de historias, recoñecido dentro e fora de Galicia. Na sesión de contos que titula Fantasmas familiares, inclúe lembranzas, sucedidos, contos que, coa intención de meterlle medo no corpo, lle contaron mulleres como Presenta ou a súa propia avoa e que foron o seu primeiro contacto co máis alá, aínda que ese máis alá tampouco estaba tan lonxe, porque a liña que separa a vida e a morte, a realidade e o soño, no seu caso, é moi estreita. Cal é a primeira lembranza que che ven así a cabeza de sentir medo? Pois a primeira que me ven agora á cabeza é fruto de ver a miña avó colocando un pano negro no espello do armario. Frente á nosa cama, eu dormía ca miña avó, e había un armario, e eu, acochadiño na cama, vía o que se vía no espello desde a miña perspectiva a través dos barrotes de ferro dos pés da cama. E un día vin que había un resplandor e miña avó levantouse e colleu algo da súa roupa, que era toda negra, e puxoa no espello. Porque isto é unha superstición coñecida de que os espellos atraen o raio. E, claro, para min era simplemente un ritual sin explicación. A partir daquel día, sobre todo pola noite, e cando había unha lampariña de aceite na mesilla de noite que ela quería conservar e iso provocaba reflexos extraños, eu non lle sacaba o ollo ao espello pois para vixialo, temendo que do seu interior saíse algo terrible. Sempre que o espello estaba nu, estaba sin o pano. Cantos anos tiñas? Mais ou menos. Pois eu todo eso situo nos 4 anos, pero eu dormín ata os 6 con miña avó. Así que estamos aí, pero eu eso situo nos 4 anos. E que iso que estabas contando a min lembrame a túa sesión da que quería falar un pouquiño, que é a de fantasmas familiares, porque, bueno, a túa avó está presente, está presente tamén, ten moito que ver cos temas que estamos a tratar aquí no podcast. Quería que me comentaras un pouquiño algo sobre a túa sesión e algo tamén sobre a presenza, digamos, do sobrenatural nos contos de tradición galega, non? Non sei se chamarlle medo ás aparicións de persoas desde outro mundo. Ben, sobre iso, eu penso que están vinculados as historias de espectros, por chamarlle, se dis espectros, xa parece que dá máis medo que se dis defuntiños, sendo os mesmos obxetos. E penso que a miña sesión chamase Fantasmas familiares, un pouco para retiralo do territorio do medo. Eu, claro, cando contaba na escola o que miña avó me contaba, era un pouco por ter algo de capital dentro das conversas infantís, non? De falar do medo, pero miña avó transmitiume de tal maneira esa familiaridade cos difuntos, incluso nalgúnha sesión miña introduce unha frase dela en que di que hai que ter máis medo aos vivos que aos mortos. E por iso non o tiña, pero sei que pois, no universo infantil si, unha historia de difuntos é unha historia de medo. E ás veces as propias mulleres, te citaches a miña avó Ramona, e máis citaches a Presenta, que era unha muller que vivía connosco, que non era familiar consanguínea, e de vez en cando elas pois decían, vai vir un difunto, vai che levar. Pero decían que difunto, dicíache unha morta recente, que era unha señora moi mala, dicía, vai vir ese e vai che levar, pero era, digamos, non eran os familiares, eran extraños, non? Logo, acórdome que había un par de tópicos máis, digamos, nas conversas, que daban máis medo, precisamente por ser
unha mistura entre o natural e o sobrenatural. Un era o can da rabia. A área que podía atinxir o can da rabia era extensísima, non? Digamos que era un ser maléfico que tiña a súa base en Frións, pero vaya, podía ir a San Roque, podía ir ao Vilar e podía ir á Marella, eso non había problema ningún. Entón, iso era, sí que era un elemento de medo, non? Porque para min unha das partes do medo pareceme que é o innegociable. Que ti con un inimigo podes negociar, pero cando ves que estás no territorio, non? Tamén se fala das grandes agresións bélicas. Quero dicir, agora, os palestinos non poden negociar, non consideran que esa forza nefasta que os está destruindo non é alguén con que podes decir, veña, vamos falar, home, como decía Baltar, o expresidente da Diputación de Ourense, hai que falar, home, ou vamos quedar a mal para sempre sin falar. Pois aquí Baltar non sería suficiente como intermediario entre o mal e as persoas que teñen medo, non? Que neste caso, pois por poñer o exemplo da actualidade, son os palestinos. E o can da rabia era un destes. E logo había os tolos, que tamén é unha personaxe casi mítica, porque o tolo é alguén que pasa, que non ten familia, porque se alguén está tolo na familia dos teus primos, pois é un familiar teu que está tolo. Pero un tolo que pasa por aí, que eran como se construía o medo para as crianzas, non? O medo aos descoñecidos, de non fiarse de. Entón había esa figura que se parece moito ao tolo do tarot. E finalmente o meu medo infantil, que era un medo, era ser enterrado vivo. E era porque a xente falaba diso. A xente botábache, eu quedaba na escaleira escoitando, e entón falaban de que desenterraran a nai daquel médico e atoparon a rabuñada do desespero de tentar sair da caixa. Logo, claro, cando lín o conto de Edgar Allan Poe, pois atopei un soporte literario importante de que aquelo era certo, porque sae nos libros. Creo que che contaron unha vez, Paula, que eu ia visitar os meus familiares de Pontevedra e entre eles había un que era coxo desde neno e que se ocupaba, bueno, dos rebaños, das flores, de podar a viña, o tío Rodrigo. E tocábame dormir con el e presente decíame que me iba a pejar que se dicía contaxiar, non? Vaiche pejar a coxeira por dormires con el. E dormindo con el sí que soñara que me enterraban vivo, e era por estar nunha cama extraña. Eu creo que é outro tema interesante, cando non estás no teu sitio, os soños transformanse. No enterramento prematuro de Poe, o home desperta con cheiro a terra sin darse conta que vai nunha litera dun barco. E eu despertei pois nunha cama que non dormira nunca naquela visita aos familiares de Pontevedra. Eu quería preguntarche tamén, das túas sesións de contos, hai presenza dunha chea de cousas nas túas historias moi ben levadas, tanto das misas das ánimas, como do viático das ánimas, como a Santa Compaña ás veces, pero tamén está o tarangaño. Eu creo que na introdución do conto, cando falas do empalme do Vilar, pois falas aí en pouquísimo tempo dunha serie de cousas, non? Que teñen que ver con isto, coas crenzas, coa sabiduría popular, cos contos, coas lendas. Quería preguntarche como se recibe todo eso fora de aquí, non? De alguén que xa aquí, depende das xeracións, non hai moita referencia a ese mundo, pero fora de Galicia se cadra é aínda máis descoñecido. Como se recibe todo iso? Pois, agora que citas o empalme do Vilar, eu teño como o primeiro conto que o sentín como unha boa historia, unha cousa que merece ser contada, non? Que ti xa sabes que é o noso principal motor, saber algo que creemos que merece ser contado. E logo, creo que todos os seus valores son accidentais, ou polo menos non decididos por min nin polo narrador, por meu pai, o que me contou. E o primeiro é que é un sitio onde hai 4 saídas. Entón, é interesante porque o personaxe pode escoller.
E eu creo que hai moitos contos na tradición popular, que deso entendes moito máis que min, onde se ven obrigados a escoller por este camiño ou polo outro, abrir esta porta ou outra, hai 3 cofres, tes que escoller un, e entón o conto, sin plantearse tanto como conto tradicional, xa che coloca nun sitio de escolla, que é a encrucillada. E logo, outras cousas que están máis vinculadas á nosa antropoloxía, como o de colocar cruceiros, porque o sitio pode propiciar un mal encontro, porque realmente se ti vas polo camiño recto, que nos din os religiosos, non? Hai un camiño recto, hai un camiño cheo de dificultades, se ti escolles, etc., etc. Saindo dese sistema metafórico dos religiosos, os distintos camiños tamén nos levan a distintos perigos. O conto é nocturno, e o conto é situado nun momento de pouca luz, quero dicir, hai un construto escenográfico por parte do narrador popular que non sabe en absoluto de que está a falar. E logo, que pasa cando saio do noso entorno, incluso no noso entorno, cando saio das persoas que estamos familiarizadas, digamos, no entorno familiar con esas historias, que merece toda unha pequena explicación. E despois, o teu talento, o teu traballo depende se a vas colocar ao final, se a colocas ao principio nunha introducción, ou se interrumpes o curso do relato para pôr unha nota de rodapé. Entón eu acostumeime moito a explicar as cousas, e eu penso que foi de sair fora de Galicia. Sair fora de Galicia e teño que explicar a Santa Compaña. Aínda que de repente vai haber 4 entre o público que cabecean, que sí, os lectores de Valle Inclán, por exemplo, que escasean moitísimo, que nós temos a idea de que todo o mundo do contexto da cultura castellana saben quen é Valle Inclán, non teñen nin puta idea. É un autor moi ben descoñecido, como decíamos nós en Shakespeare para ignorantes, un dos autores mellor ignorados da literatura en español. Pero incluso se non lees a Valle con atención ou a Torrente, ou incluso en algúns contos de Pardo Bazán, non te fas que a idea da Compaña, non? Porque Valle Inclán chamalle la Oeste, non chamalle la Siniestra Procesión, eses insultos de Valle. Tamén é verdade que na miña casa casi sempre se decía a Compaña, o da Santa Compaña, non sempre aparecía o adxetivo. Entón, sí, hai un pequeno matiz, pero eu creo que o público que é de fora do contexto cultural noso agradece. Parecelle estar asistindo a algo exótico e interesantísimo. E eu che quería, tamén para pechar, facemos unha pregunta común, unha suxestión común aos convidados e as convidadas, que é que nos contedes algo realmente arrepiante que vos acontecese. Se cadra algo que non lle atopas explicación a tanto medo como tiveches. Como decía miña avó, que hai que ter máis medo aos vivos que aos mortos, eu o que lle tiven máis medo foi aos vivos. Tuve unha época da miña vida que non lle tiña medo a nada por inconsciencia, e logo tive unha etapa moi timorato, que digamos que tiña todos os medos. Eu creo que algunha vez conteiche que eu chegaba a un apartamento que comprei, que aí é un pouco, creo que ten que ver co medo do territorio extraño, que é unha casa que nunca considerei miña. Probablemente por esa razón, cando metía a chave na porta, non é un medo moi intenso, non é arrepiante, pero sí que pertence ao territorio do extraño, non? Cando metía a chave na porta, temía brevemente que ao abrir estivese cheo de descoñecidos aquel sitio, facendo a súa vida. A mí parece un pouquiño unha forma do terror, ou polo menos das instruccións para ter medo. Cando fixéramos a homenaxe ao noso saudoso Xavier do Campo en Guadalajara, como el ten aquela colección de frases que cando petan a porta pola noite, que remata dicindo cousas ás que lle tes medo, cando petan a porta.
a última frase era cando non petan a porta pola noite, que é o medo á soidade. Ata aquí chegou este episodio de 13 avisos. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasedes unhas boas noites e un consello: non fuxades do medo, espantádeo.